Queridas amigas e amigos, viguesas, vigueses, permitídeme que hoxe non de un meeting sin papéis, vou non ler. Queridas amigas e amigos republicanos vigueses, este ano 2011 cúmprese o 80 aniversario da proclamación da Segunda República en España. Conmemorar a Segunda República é un deber moral con todos os que diron a súa vida pola liberdade e a democracia republicana. É necesario abordar o proceso constituinte que culmine co alumeamento da Terceira República, pero para que ese movimento alcance a amplitude e forza necesarias é preciso emprender un arduo traballo de divulgación e debate, dar a coñecer aos traballadores e a sociedade dos povos de España que o esforzo pola República non é un esforzo puramente formal, que non se trata únicamente de modificar o sistema de elección do xefe do Estado. A futura República Española debe ser propiciadora e garante dunhos valores que situen os cidadáns e os seus dereitos e deberes no centro da vida pública e do Estado. Estamos no momento para comenzar a camiñar cara á consecución de esa Terceira República, desde un proceso constituinte de amplia participación, polo que é necesario un plan de acción unitario de todo o movemento republicano que impulse iniciativas cidadáns e que fagan visible a loita pola Terceira República. A legitimidade monárquica atravesa momentos de debilidade evidente, producto de distintas coyunturas e, sin dúbida, tamén dun esgotamento do mito elaborado alrededor dela. Mais temperán que tarde, a dinastía deberá afrontar a súa particular reestructuración, froito do feito biolóxico. E ese momento será propicio para aumentar aínda máis a intensidade da proclama. O único sucesor de Juan Carlos I é a Terceira República. Hoxe, só a blindaxe mediática protexe os cimentos de un anacronismo que non verá un novo século. A República debe ser o horizonte de progreso ao que anhele chegar a inmensa maioría da sociedade que contempla desconcertada como se recortan até o imposible os seus dereitos. Xa veredes como no seu momento a maioría das clases dominantes defenderán tamén a idea republicana cando lle resulte convinte e intentarán impoñernos unha república de dereitas, con recortes electorais, políticas sociais tintadas de outro color. Sónavos, verdad, este mensaxe, sónavos. Por ello necesitamos construir socialmente un proxecto de Terceira República coa maioría da cidadanía. Trátase de ir creando conciencia republicana vinculada ás políticas económicas e sociais concretas desde outra óptica, pero sobre todo desde a ética, política e civil. Este proxecto ten que axuntar propostas que xeneren aproximacións, acordos, tarefas comuns e alianzas como elemento plural, republicano, existente. Por iso resulta imprescindible enlazar a loita destes obxectivos coa loita e o esforzo cara a recuperación da memoria histórica dun país no seu último século. Nada se poderá construir sin antes desmontar hasta o último ladrillo do antigo réxime. O capitalismo, e non digamos a súa versión neoliberal globalizadora, a que a monarquía non é neutral, é totalmente incompatible cos dereitos humanos e ca democracia. A democracia que temos non nos deixa avanzar. É necesario construir unha alternativa,
o actual sistema a través de un proceso constituinte republicano que flúa desde a mesma base da sociedade hasta as instancias do poder. Hai que romper este silencio da sociedade de pasivos espectadores, onde cada un interpreta o rol que lle corresponde sin rechistar. Que a protesta non se converta nunha peza de museo. A autocomplacencia vestida de nostalgia, de mirada para atrás, e o silencio pode chegar a asfixiarnos. O individualismo está pisoteando o terreo da colectividade, do asociacionismo, da militancia activa, e pode encadearnos a páxina web da soidade. Existe un perigo real de que o intento de acalar a nosa indignación social e política poidase traducir no peor enemigo que nós podemos ter neste momento, que é a indiferencia política. Seguindo o exemplo dos grandes pensadores revolucionarios e dos grandes ideólogos de esquerdas actuais, fago un chamamento á mocidade: tomade o relevo, xuventude, tomade vos o relevo. Nós, os veteranos da loita na clandestinidade, os veteranos da resistencia ao fascismo, facemos un chamamento ás novas xeneracións a reverdecer, a transmitir a herdanza da loita antifascista, a tomar nas vosas mans a bandeira da loita pola democracia real neste país e polos ideais da Terceira República. Os responsables políticos, económicos, intelectuais e o conxunto da sociedade non deben abdicar nin deixarse impresionar ante a actual dictadura dos grandes medios de comunicación que nos meten a trágala da monarquía a súa continuidade edulcorada. A mocidade deste país non pode ser indiferente ante esta concepción da historia. A indiferencia é a peor das actitudes. Os mozos, as mozas, dígolles, miles de cidadáns morreron por defender a Segunda República. Miles de vigueses e viguesas sufriron detencións, torturas e anos de prisión para que vos poidades ter hoxe na Constitución. Agora tedes que ser vos os que tomedes a sustitución daquela loita. A República non chega soa, hai que traela, pero para iso o movimento republicano ten que dar un salto para ser unha opción real. Esta alternativa hai que confrontala coa monarquía e expor que a Terceira República é posible desde agora. A Terceira República é a única alternativa global ao actual sistema que levou á maior crise da historia do país. Son un pouco longo, quizás recorto un pouco ou continuo. Continuamos. Adírome a definición de república das constituintes do 1931. España é unha república democrática de traballadores e traballadoras de toda clase, emanando todos os poderes de todos os seus órganos do povo. Pero a nosa proposta republicana hoxe tamén pasa polos seguintes eixos: respeto á Declaración dos Dereitos Humanos, resaltando o tema ambiental; desenvolvemento do sector público e dunha democracia participativa; por un sistema electoral xusto; defender a formulación dunha democracia radical cunha lei electoral estrictamente proporcional con recortes dos gastos electorais; lei antitrust dos medios de comunicación para evitar a súa concentración en poucas mans; elaboración dun código ético para os cargos públicos; facilidades por iniciativa legislativa e introducción de materias sobre o funcionamento da República no ensino obligatorio. A República ten que ter un contido social con estructuras que garanticen o control democrático e público da economía, con unha fiscalidade progresiva e un novo modelo productivo. Crear as bases dunha nova educación republicana, pública, laica, gratuita e de calidade. Reforzamento do Estado laico,
fin do financiamento estatal nos distintos credos, a Iglesia, a abolición do seu ensino nos centros públicos, desvinculación coa OTAN, desmantelamento das bases militares estadounidenses, reestructuración das fábricas de armamento e fin do comercio de armas, desenvolvemento dos mecanismos de investigación e o civismo cidadán, defensa dun Estado federal dentro dunha Europa tamén federal. Falta pouquiño, xa para que remate. O camiño cara a Terceira República vai a ser moi complexo, vai a ser moi difícil. Non chega con ondear a bandeira tricolor, non chega con descabezar ao rei Juan Carlos ou incautar o seu paraíso fiscal e multimillonario da coroa. Será necesario reelaborar unha constitución máis incumprida da historia de España, a de 1978, e reparar os erros e abandonos da chamada transición democrática. Temos que ir establecendo as plataformas que configuren os estados xerais da República en todos os territorios, localidades, comarcas, nacionalidades. Debes establecer plataformas unitarias pola Terceira República, onde participen persoas e entidades que representen o mundo do traballo, da cultura, das empresas e que desenvolvan este proceso constituinte. Ademais, a loita pola República en España tamén ten raíces municipais. Os concellos son estados que teñen todo o dereito do mundo a pronunciarse e loitar por un modelo de Estado. Por iso, hai que potenciar a rede de municipios pola Terceira República, entendendo a campaña en todos os municipios do Estado español e crear nas escolas, institutos e universidades a rede de docentes pola Terceira República. Temos que propor, a través destas plataformas e colectivos, unha campaña especial de información sobre a figura de Juan Carlos de Borbón e familia, no marco de impulsar consultas populares precedidas de campañas de información e movilizacións específicas sobre o modelo de Estado, monarquía ou república, e que axuden a manter nos medios de comunicación a presencia continuada do tema da república. Recordemos que todas as repúblicas do mundo nacen en situacións de crisis e de excitación social. A República, a Terceira República, non virá posiblemente de maneira moi pacífica. Tampouco digo que teña que vir de maneira violenta, pero vai haber convulsión social, evidentemente. Termino. En función de todas estas ideas e propostas, facemos un chamamento ao movimento republicano, a toda a ciudadanía, para construir a República a través destas plataformas que constituían estos estados xerais da República que acabamos de dibuixar, abertos á ciudadanía, con fin de lanzar a idea republicana ao conxunto dos povos de España. Eu neste momento teño o gran honor de estalo ofrecendo ao pobo de Vigo. Outros compañeiros o están facendo neste momento en todos os povos de España. Estamos convencidos que máis pronto que tarde a bandeira tricolor da Terceira República ondeará nesta Porta do Sol, izada solemnemente por o himno de Riego. Finalizo. Gloria, gloria aos héroes vigueses fusillados que defenderon a Segunda República. Gloria a todos os vigueses e viguesas represaliados que seguiron e siguen defendendo a idea e o seu compromiso por conseguir a Terceira República. A terceira vaya vencida. Viva a Terceira República! Viva a Terceira República! Viva a Terceira República!